21:31, continuamos na sintonía de Onda Cero en Más de Uno, saudando agora o voceiro socialista na Deputación, Álvaro Vila. Bos días. Hola, bo día, Paco. Planteaban vostedes recentemente unha demanda relacionada coas casas niño habilitadas pola Xunta de Galicia en varios concellos para facilitar a conciliación familiar, pero atopan vostedes moitas eivas no desenvolvemento do modelo, é así? Sí, así é. Este modelo xa se leva uns anos connosco implantado, é unha boa medida por rural para a conciliación familiar, pero ten unhas eivas. Estas eivas non as permiten así os traballadores das casas niño que non teñen relación laboral absolutamente ninguna ca Xunta de Galicia. Entonces, cuando estos cuidadores pois teñen que asumir unha baixa de larga duración ou unha baixa por enfermedade máis ou menos longa, ou teñen cualquier coyuntura, digamos, no seu benestar físico, pois teñen que acudir a contratar a unha persona sustitutoria e aí non teñen cobertura absolutamente ninguna por parte da Xunta de Galicia. Por outra banda, se algún día pois cesan ca actividade, pois tamén se quedan, digamos, sin cobertura absolutamente ninguna, porque recordemos que estos son falsos autónomos que ten a Xunta de Galicia, digamos, alrededor das casas niño, e incluso tamén nas casas do maior, que funcionan exactamente igual, pero bueno, eso reclaman os cuidadores, neste caso, para non dar por finalizar, digamos, as actividades que cada vez é máis lesiva económicamente para sustentala nos núcleos rurais. Levan tamén o próximo pleno unha emenda, unha proposta dos populares relacionada coa demanda de compensación económica para os concellos ourensás limítrofes con Portugal afectados pola inundación de terras provocada polo encoro do Lindoso. En que consiste a emenda e por qué? Sí, bueno, isto facemos a emenda porque se ven desde fai xa un tempo longo, o alcalde en Trimo, neste caso Ramón, levaba esta reivindicación en colaboración co Concello Limítrofe de Lobios. Recordemos que o embalse de Lindoso, aunque ten a cabeceira en Portugal, pero as terras inundadas, na súa maior parte, son pertenecen tanto a Lobios como a Trimo, e non sufren ninguna compensación económica por a mesma. Tanto nas actividades económicas que hai, como no BICE, que é o imposto de bens inmobles de características especiales. Entonces, este consenso se rachou cando unilateralmente o Partido Popular presentou esta moción, donde simplemente demandan do Estado español que cambie, digamos, a normativa, que faga os cambios normativos oportunos. O consenso que había entre os concellos, tanto de Trimo como de Lobios, era que tamén a Xunta de Galicia, mentras compensase a través do Fondo de Compensación Ambiental a estes concellos polo que deixan de percibir. E ao mesmo tempo, tamén o que demandamos no outro punto é que mentras se isto non se leva a cabo por parte do Estado español, si finalmente temos que ir a unha reclamación vía tribunais, que sexa a Diputación de Ourense quen asuma os costos procesais que poden incurrir, digamos, os concellos nesa reclamación que consideramos xusta e equitativa para eles e as súas arcas municipais. Hai poucos minutos que o Grupo Provincial Popular emite un comunicado de prensa en relación con este asunto no que califican de manobra de distracción esta emenda dos socialistas, porque din que o que queren disfrazar é que a moción do Partido Popular vai en contra do goberno de Pedro Sánchez. No, en absoluto. Nos estamos totalmente de acordo nesta reivindicación, pero que, repito, leva anos tutelando o alcalde de Trimo. Tuveron unha reunión Lobios en Trimo conjuntamente co diputado delegado da Diputación de Ourense, e habían consensuado levar unha moción conxunta, habían consensuado fazer unha reclamación conxunta e uns puntos que levamos nós na moción engádega e ni máis ni menos os que habían consensuado eles. É dicir, nós ampliamos a reclamación que fai o Partido Popular ao Goberno de España, que por suposto que a compartimos, pero que nos parece totalmente incompleta cando tamén ten que ser a Xunta de Galicia. Consideramos que de forma transitoria, hasta que isto se pode levar a cabo, a que compense a estes dos concellos, e por último, si temos que ir a tribunais, os concellos teñen que ir a tribunais, que sexa a Diputación de Ourense que, digamos, asude neses costos procesais que pode levar a cabo esa reivindicación. Pero que romperon unilateralmente neste sentido o consenso que había entre os concellos de Lobios e Trimo, pois é o Partido Popular. Tamén lles preocupa o plan de desenvolvemento do sector mineiro na provincia de Ourense. Por qué?
Sí, vamos a ver, Ourense ten un notable potencial minero, o sea, temos importantes yacementos minerais industriais e metálicos. E agora estamos vendo que hai diversas compañías que están facendo prospeccións ao longo e ancho da provincia de Ourense, e consideramos que ten que ser a Diputación de Ourense a que poña un pouquiño orden en todo isto. Entonces, o que demandamos a Diputación de Ourense é que faga un plan provincial para desenvolver o sector mineiro e que teña uns objetivos claros e os recursos suficientes para elaborar un catálogo importante nese sentido. E tamén demandamos a Xunta de Galicia que poña os mecanismos oportunos de coordinación, porque os concellos normalmente pequenos, conjuntamente ca Diputación de Ourense, sexan os que calquera iniciativa destas que se poña encima da mesa, pois sea tutelada tanto para a Xunta de Galicia como a Diputación de Ourense, conjuntamente cos concellos afectados por esas prospeccións e o aproveitamento final dese suelo, deste gas minero ou do que, digamos, que podía estes minerales encontrar e poñer en valor. Tamén plantexan vostedes que a Deputación se sume á petición de garantir os postos de traballo en Faurece despois de que a empresa anunciara un asuste tras perder un dos contratos que tiña coa factoría de Stellantis en Vigo. Sí, aí o curioso é que, en primeiro lugar, o apoio total aos traballadores e ao sector, é dicir, realmente están en peligro os postos de traballo, non hai perspectiva de carga de traballo a medio e a longo plazo. Entonces, o que nos demandamos, non demandamos nós, sino nos demandan, digamos, os sindicatos, despois de ter reunións tanto coa CIGA como con comisións obreras como a UGT, o que todos nos demandan é que non se pode simplemente pasar por alto a Xunta de Galicia o seu papel como que ten as transferencias tanto de industria como de empleo e simplemente limitarse a demandar do Estado español a que garanta os puestos de traballo. É dicir, queremos que a Xunta de Galicia ten que acometer unha parte moi importante neste papel, xogar un papel moi importante e ten que coordinarse tanto co Comité de Empresa como ca empresa propiamente dito para levar a cabo as accións oportunas para garantir ese traballo a medio e longo plazo e garantir, digamos, ese puesto de traballo. Entonces, nos parece totalmente insuficiente o punto de acordo e por eso metemos tamén unha emenda onde ten que ser a Xunta de Galicia a que capitalice como propietario, digamos, das transferencias tanto de empleo como de industria a que leve a cabo, digamos, estas funcións de coordinación tanto ca empresa como co comité de empresa. Por último, na opinión dos socialistas na Deputación, que impacto terá que a Xunta de Galicia non acepte a condonación da débeda co Estado? Bueno, isto, o sea, é curioso, o sea, de cuando estamos demandando os concellos unha financiación xusta por parte da Galicia, cuando a Xunta de Galicia cada vez nos enche máis con competencias impropias infrafinanciadas totalmente as mesmas, e cuando ademais leva sin actualizar o Fondo de Compensación de Cooperación Local, do ano 2009, agora se permita, digamos, o uso de renunciar a 4.000 millóns de euros en base, digamos, única e exclusivamente a cuestións políticas e a intereses partidistas. É dicir, nos parece lamentable que cando estamos os concellos afogados económicamente por competencias impropias da propia Xunta de Galicia, esta cesa a que agora, por intereses de partido, deixe de percibir, digamos, o de reducir a deuda neses 4.000 millóns de euros. Esperemos que recapaciten, esperemos que este se leve a cabo, digamos, unha rectificación da posición e aos concellos da provincia, e neste caso de Galicia, pois nos vexamos tamén beneficiados desta quita. Álvaro Vila, vocero socialista na Deputación Provincial de Ourense, gracias por atender en directo a chamada Onda Cero. Bo día e ata unha nova ocasión. Moitas gracias, Paco. Hasta logo. 1:41 minutos, continuamos, más de uno en Onda Cero.